Arrasaldeón, muy buenas tardes y bienvenidos a una nueva edición de Labranza, una edición muy especial, ya que en esta ocasión nos desplazamos hasta la localidad de Vizcaína de Abadiño para asistir a una competición de idiprobac, o boqueo mesmo arrastre de pedras con bois. Este deporte rural vasco ten a su origen a competencia que había entre los distintos caseríos por conocer quien tiña xugada de bois más fuerte. Pero que seguramente muchos de ustedes no saben es que una buena parte de los bois que están aquí competindo proceden de nuestra tierra, de Galicia. En las montañas ourensás, no linde con Zamora y Portugal, ainda pervive a cría de razas autóctonas como a caldelá, a vianesa o a fieiresa, os animáis con mejores actitudes para el trabajo y el tiro. Hoxe prácticamente desaparecidos por la mecanización de las labores agrícolas, os bois siempre jugaron un papel fundamental en la economía campesina. O boi simboliza a forza primixenia da terra, a entrega paseniña pero constante ao traballo. Como ha dicho don Ramón Otero Pedrallo, a Galicia verdadeiramente labrega gobernase co gando vacún, mouro ou marelo. Calquera paisaxe traballada de veiga non se comprende sen as vacas e os bois. Os artistas das catedrais esculpiron en relevos expresivos aos bois humildes, carregadores do material, que fixeron posible a obra. No mesmo senso, eles acompañan e acompasan o traballo labrego. As súas pisadas, como as das sabenzas, axudan a darlle a súa fisonomía aos camiños, aos eidos, aos lameiros e aos montes. Os bois, os machos castrados da especie bovina, facían os traballos máis duros, pola súa combinación de forza e mansedumbre. A súa importancia pode rastrexarse desde a máis remota antigüidade. Xa en tempos medievais atopamos esta loanza dun boi entregado á Virxe nas cantigas de Santa María de Alfonso X Sabio. E de alí en adeante non houbo boi nen almallo que tamén tirar podese o carro e sofrer traballo de cuántas bestas y son que han as uñas fendudas sen ferilo de bastón nen de aguillón a escondudas. Non valía calquer animal pro esforzo de carrexar polas peadas en costas ou tirar polo arado nas leiras. Das razas galegas, as máis valoradas, eran as coñecidas como morenas do noroeste, propias das zonas montañosas do sur e o leste ourensán. Adaptadas á dura orografía destas terras, a súa conformación morfolóxica fálanos dunha das razas especialmente preparadas para o traballo. Os traballos agrícolas obrigaban as familias a manteren un mínimo de dúas cabezas amansadas como animais de tiro. Xeralmente, utilizábanse femias, mentres que os bois eran utilizados nas explotacións de maior poder económico ou ben se destinaban para os traballos máis pesados de carreteiros ou arrieiros. Os comenzos da Revolución Industrial en España, a partir da segunda metade do século XIX e a apertura de estradas e camiños, fixo medrar a demanda de animais de tiro. Eran o motor de sangue co que se desenvolveron durante décadas os labores agrícolas e de transporte. A chegada do ferrocarril a terras ourensáns deu lugar a un florecente comercio de xuntas de bois que dende comarcas do interior embarcaban nas estacións de Monforte e o barco de Valdeorras rumbo aos labradíos de Castela, ás fábricas do País Vasco ou mesmo ás Américas acompañando a emigración. A chegada dos tractores e da maquinaria na segunda metade do século XX marcan o declive deste comercio. Os bois de traballo, utilizados para labrar terras pesadas e para os carrexos, retrocederon moi rapidamente diante da motorización e o emprego cada vez máis extendido dos camións para efectuar os transportes. E a fin dunha época, a rexa estampa dos bois xunguidos ao arado é xa só un retrinco máis na memoria dos máis bellos do lugar.
Monte de Ramo, no corazón do macizo central ourensán, forma parte das terras de Caldelas. A gandeiría de vacún foi de sempre o principal xeito de vida dos caldelaos. Favorecida polas condicións climáticas e de relevo desta comarca, o seu gando tiña moita sona para o traballo en toda Galicia, como narra nesta crónica do século XVI o bacheler Olea. Hai en Caldelas e su comarca, que es montaña, la sementera temprano cada año. E crece tanto que si no lo paciesen cada año con sus ganados se perdería el pan. Aquí, no lugar de Cima de Vila, Pepe Blanco está a criar un rabaño de 84 animais de raza vianesa en réxime de pastoreo. Pepe foi un dos que se acolleron ao chamado da Consellería de Agricultura cando en 1991 iniciou un programa para a recuperación das morenas do noroeste en perigo de extinción. Con elas recuperou unha bella teima que tiña dende neno, a cría de bois. Isto remoto, ben de tempos remotos, porque antes era o único que había. Sobre todo vou dar cinco razas autóctonas que eran orensanas, que eran moi adaptados po tiro, po arrastre, era co que se apañaba o estrumen, co que se apañaba dispois o esterco, co que se traballaba, prácticamente en calquera, home, salvo en casas moi pequenas, senón en cada casa de labranza había unha parexa de bois nas que non había dúas ou tres. Porque era o principal desta comarca, non só desta comarca, da zona de Ourense, todo o que a comarca de Caldelas, a comarca de Viana, a comarca da Limia e a comarca das Frieiras de... non me sale agora, da Mezquita. Que cada unha tiña xa a súa raza concreta, que eran todas máis ou menos idénticas. Tiraba, como xa vos dixen, eran po arrastre para traballar nas terras e despois a xente aproveitábaos para sacarlle cartos vendéndoos pa Galicia, pa fora de Galicia. Levábanse pa Castilla, levábanse pa País Vasco. Poucos son os criadores de bois, porque xa ninguén os utiliza para o traballo. Se aínda queda algún, é porque aínda existe un mercado de bois cara ao País Vasco, onde os empregan nun dos seus deportes tradicionais, o arrastre de pedras. Quietos, buenos, quietos. Que pasa, bonito, que pasa? Este será o camiño que pronto emprenderán Furruxelo e Futre, esta parella de touros frieirenses. Tranquilo, bueno. Que pasa? Venga. Nados no Centro de Recuperación de Razas Autóctonas de Fontefiz, foron os sementais dos seus respectivos rabaños e agora, con 3 anos e medio, están a ser criados para bois. Que pasa? Quieto, Furruxelo, quieto. Quieto, bueno. Quieto. Quieto, bonito, quieto. Así, quieto, boi. Estes animales salen do Centro de Fontefiz ven pa explotación de cada gandeiro, que se comprometa a telos 2 anos cubrindo as vacas. Suelen estar sempre ceibes, co demais rebaño no monte, non comen a disposición diles todo o que queren, e despois, no momento que se traen pa aquí, que, por exemplo, os compro eu, ven, tense no establo, castranse, e despois xa salen directamente, pídese permiso á Consellería para que xos deixe vender, e salen directamente para o País Vasco. Faise un saneamiento completo, que ten que dir de que se fai o saneamiento hasta o día que entra no País Vasco, non pode pasar máis de un mes. Estoutro boi, de raza vianesa e de nome Vicio, ten xa 7 anos, pero conta tamén cun comprador en Guipúscoa. Que pasa, bonito? Que pasa? Destas montañas de Ourense e das próximas de Zamora e Portugal parten todos os anos un número considerable de exemplares con destino ás arredadas terras de Euskadi. Quieto. Que pasa? Levanta a cabeza, home.
Pepe xa non adestra os seus bois pro arrastre, un costume que antes era habitual e que aínda mantén estoutro criador, Xosé Sotelo, no lugar de San Xulián, en Castro Caldelas. Esta parella de bois vianeses xa está preparada ao xeito tradicional do Oriente Ourensán, xunguida á corna, unha molida para a comodidade do animal. Estes bois teñen 3 anos e medio, sempre andaron ceibos e aínda manteñen a forza e o temperamento dos anos novos. Pero a paixón que Sotelo sente por eles supera todos os traballos que lle dan. É que dá traballo, e o máis bonito non é criálos. O máis bonito é despois pois, entrenálos un pouquinho, é preparálos ao tiro. Non me entendes, porque os bois non é tan fácil, non é tan fácil preparálos. Non me entendes, un guir son os calquera e tirar, facelos tirar, tira calquera, pero para que o boi sepa tirar non é tan fácil, porque o boi non pode tirar nas competicións, non pode tirar ao golpe, non pode quedarse, ten que ir sempre sereno e o máis rápido posible. O boi hai que buscalo largo, estreito de atrás, é rápido, é que pese pouco, para que non sobrepase os pesos, o peso na báscola. Cando vai antes de entrar a competición, pésanos. Todo aquel boi que ao parecer pesa máis de 500 kilos en bruto, pesan o doble na pedra. Entón, fíjate tú, un boi que xa pese, quanto ten que tirar, non me entendes? Entón, oye, pues vámoslo levando así, así suave, non me entendes? Amarrado ao xugo pola timoncela, os bois arrastran un feixe de troncos e ramas para limitalos no seu avance. Malia todo, aínda son bravos e novos e nada fáciles de domar. Xa en campo aberto e cos bois ansiosos por recuperar a súa liberdade, o que era unha tarefa difícil convértese en case que imposible. Ao final da xornada non se sabe quen remata máis exhausto polo esforzo, se os bois ou os criadores. Localidade de Abadiño, no corazón da comarca vizcaíña do Duranguesado, está de festa. É a Feira de San Blas, unha das máis concorridas de toda Euskadi. Milleiros de persoas acoden cada ano para lembrar as súas raíces rurais nunha sociedade como a vasca, na que a actividade agraria xoga un papel cada vez máis secundario. Como en todo grande acontecemento, neste San Blas non podía faltar as tradicionais Idi Probak, a competición de arrastre de pedras. Son as 10 da mañá e os probalaris, os criadores de bois, levan os seus animais a pesar. Cada parella pode chegar a un peso conxunto de 1.100 kilos. Por cada kilo que se pase, engadiránlle 1,5 kilos máis a pedra de arrastre. A maior peso do animal, maior peso ten que arrastrar. Dous técnicos do Concello de Abadiño supervisan todo o proceso. A continuación sortéase a orde de saída das parellas no momento da proba. Ilarreta de Rentería, Mendipe de Munguía e Andraca de Urduliz competirán na primeira tanda das 5 da tarde.
y ya no le puede dar. Esta ley ya até que chegue o momento, as parellas de bois deberán permanecer nestas dependencias ao carón do probadero. Alí serán cuidados polos seus criadores, estarán vixiados por un dos xuíces do concurso para evitar prácticas fraudulentas e casos de dopaxe que tamén se dan neste deporte rural. Pero facer unha parella de bois para concursar non é tarefa fácil. Hai anos de traballo detrás. Case todos os probalaris teñen máis dunha xugada de bois. Este criador, Lopategui de Munguía, conta nestes momentos con 9 parellas no seu establo, unhas en competición e outras preparándose. O adestramento dos bois faise a diario. Neste alpendre, a cuberto, animais e homes prepáranse para este deporte que conta cunha grande afección entre os vascos. Hai de probar, en este momento, por exemplo, en todos os territorios vascos, existe, lo demás enraizado está hoy en día en Vizcaya, en actividad de pruebas, diríamos, ¿no? Luego sigue Guipúzcoa y nada más para decir, algo hay en Álava, pero ya en Navarra, pues prácticamente las pruebas de bois no existen. La estructuración que tenemos, como bien dicho, es una federación ya creada legalmente, oficialmente existe la Federación Vasca y luego las territoriales, a la cual pertenezco Vizcaya, ¿no? Hay un calendario durante el año de pruebas que son unas 18 pruebas oficiales al año, de peso pequeño, y luego hay otras de peso libre, entonces de peso comparado, que son, se pesan los bueyes, en base de 1.100 kilos, y luego llevan una sobrecarga sobre lo que han llevado de kilo y medio por kilo. Andraca de Urduliz é outra das gandeirías que competirán en Abadiño. Cada adestramento cuídanse todos os detalles para que nada falle despois na competición. Normalmente as parellas de bois comenzan a adestrarse a partir dos 3 anos e na maioría dos casos non entrarán nas grandes competicións ata que teñan entre 6 e 7 anos de idade. Durante todo este tempo, o arreador e a parella acadarán a compenetración necesaria para que nada falle no momento do concurso. Son as 5 da tarde. Chega o momento da gran competición. E a reta de Rentería é o primeiro en sair. Sobre a pedra que arrastrarán os bois de 1.850 kilos, coloca o sobrepeso que lle correspondeu na pesaxe da mañá. Mentres, os corredores comenzan a recoller as apostas do público. As apostas fanse sobre cantos longos conseguirá percorrer a parella que está na pista e as cantidades que se van a apostar van subindo a medida que transcorre a prova. A praza adoita ter un 6 metros de ancho por 28 de longo e está construída con cantos rodados incrustados en cemento. Cada longo de praza denomínase clavo e gaña a parella que consiga facer máis clavos en media hora. Un xuiz supervisa que se cumpren as normas e dá por válido o percorrido cada vez que a parella chega á raya que marca o límite da pista. A medida que transcorren os minutos, o ritmo é cada vez máis vivo e o esgotamento comeza a facer efecto nos bois. E a reta remata a prova con 47 clavos que se converten na marca que hai que bater. Entre o público atopamos a dous vellos coñecidos. Pepe de Cima de Vila e máis Sotelo decidiron achegarse este ano a Abadiño xunto con un grupo de galegos para coñecer máis de cerca o mundo do IDI Probac,
do que tamén forman parte como criadores. A parella que está agora na pista é a de Mendipe, do criador Lopategui. Aínda que o máis importante no arrastre é a fortaleza e o adestramento dos bois, os arreadores xogan un papel fundamental. Seguen a usalo a guillón para encirrar os animais, pero se abusan del poden ser sancionados e mesmo expulsados da proba, segundo a normativa actual. Finalmente, Mendipe fai a increíble cifra de 55 clavos e establece unha nova marca no probadero de Abadiño. Toca a quenda agora a parella de Andraca, que terán que superar unhas marcas moi altas. Tras cada clavo, os arreadores botanlle unha ollada ao marcador. Trátase de non cansar os bois nestes primeiros momentos para que cheguen fortes ao final. Pero o idi probac é un deporte de castigo e o esforzo a que son sometidos os bois a cada cotas sobrenaturais. Finalmente, a xugada xa non pode máis e cae. Andraca consegue facer 47 clavos na media hora. A victoria é de Mendipe. Triunfo, qué sé yo, pues una alegría terrible, una alegría terrible. Ahora que ese primeros ha sacado cantidad en años, pero ahora, pues no ha sacado primeros, pero ese ha sacado primeros más que nadie. Es una afición, una tradición. De ganar dinero no es, esto de ganar dinero no es, pero siempre nos ha gustado. Nosotros también en casa siempre hemos tenido bueyes, hemos andado en esto y aunque ahora no tenemos, no puedes, nos gusta, nos gusta. Es cosa que viene de los padres y es una afición, una afición. O día seguinte, vencedores e vencidos volverán aos seus adestramentos diarios, listos para verse as caras no seguinte probadero. Na mentres, en Galicia, Pepe e Sotelo seguirán tamén co seu adestramento particular. Son os últimos criadores de bois de Galicia, os guardiáns dunhas razas cuxa forza aínda se estende ata as afastadas terras vascas. Así remata nosa viaxe na que seguimos o periplo dos bois galegos dende a montaña ourensá ata terras vascas. Quixemos renderlle homenaxe así á figura deste animal que ata a chegada dos tractores e a maquinaria contribuíu coa súa forza e co seu traballo a levantar moitas economías campesiñas, tanto dentro como fora da nosa terra. Nos volveremos, como sempre, o vindeiro domingo no Tempo da Labranza, a partir das 2:00 menos 10 da tarde. Moitas gracias pola súa atención e que teñan unha feliz semana.